A min mandaronme vir falar da mandaronme vir falar da mocidade, e a verdade é que non é nada fácil, porque somos probablemente a xeración máis golpeada por unha crisis. É difícil vir falar aquí cando tes tantos amigos no paro, nunha situación tan complexa, onde probablemente todos temos aquí pois un mozo que tuvo que marchar a Alemania, outro que tuvo que marchar a Suiza, outro que non dá encontrado traballo, outro que acaba a carreira e acaba marchando para Londres. En Londres bota 3 meses, dáse de conta que ali é moi complicado, volve, e nós somos esta xeración, non? O que pasa é que nos contan o relato de que somos a xeración máis golpeada, e moitas veces non nos contan como chegamos hasta aquí. E como chegou esta xeración moza a estar nas dificultades que está, e sobre todo como o rural foi apartado totalmente das nosas vidas, non? Entón, aquí empezaron, non sei se vos acordades, as movilizacións antiglobalización dos anos 90, que foron moi duras, e todo o mundo decía as bondades da globalización, que iban a ser moi boas, e que iba a ser o futuro, e que aí que iba a ir todo a mellor, e agora nos encontramos ca realidade dura de que foi aquelo, non? Hai un libro moi bo de Erich Fromm que se chama Anatomía da destructividade humana, e fala de que xa todos sabemos, despois de moitos anos de historia da humanidade, de que a fraternidade, a solidaridade, o humanismo, a búsqueda de ser mellores persoas, eso é un motor que fai que avance a humanidade a mellor, non? E a vez sabemos que o egoísmo, a avaricia, a envexa, pois é un motor que fai que o mundo sexa cada vez peor. E aquí nos contaron unha historia que é hoste de curiosa, que é: vos tranquilos, que levando a cabo o peor do ser humano, é dicir, tú sé avaricioso, tú sé egoísta, tú mira solo por ti, tú traballa por ti, mira que modelo máis bo, tú tes 40 vacas pero vas ter 160 e iso che vai ir a mellor, tú estudia, non te preocupas do compañeiro do lado, que xa verás que ben che vai. E acá temos os resultados de todo aquel camiño andado, e daquelo todo de que eran los antiglobalizadores, son un drama, esos son lo peor calaña que hai, e o que é o futuro é este capitalismo totalmente fora e levado a cabo, sin solidaridade, sin absolutamente nada. Aí é onde vai estar o futuro. E aquí temos, ahora mismo, onde chegamos. E onde chegamos? Ahora mismo temos os datos desta Galicia maravillosa, donde marchan 160.000 mozos ao estranxeiro, onde temos un paro estrutural juvenil de máis do 50%, e onde, agora e por primeira vez, vivir no rural é moi difícil. E eu tiña pensado falar máis da mocidade, pero escoitando a Belén, a Lupe, a Adolfo e a Bernardo, pois se ve claramente de onde estamos e que dificultades hai. Pero sobre todo vemos unha cousa, que é este tipo de modelo non lle ten medo. Eu creo que a un sindicato organizado e moi ideologizado, a un partido político con máis bandeiras que militantes, o que este modelo, o que sí que realmente lle ten medo, é o que dixo Lupe, é que é un tipo que lle pagan dunha maneira digna, se xa capaz de ver o do lado, que lle están pagando pouco, e ese home se solidarice con el, e se xa capaz de crear inercias en positivo, dicindo e denunciando e poñendo en evidencia que sí que a solidariedade, que sí que o humanismo e que sí que os determinados valores son os que fan unha sociedade mellor. E se todos empuxamos nesa dirección, probablemente teñamos futuro e a mocidade teña futuro. Eu falaba da mocidade e claro, cando me dixeron que tiña que falar, eu miraba ao espello a ver que decía e vi unha cana, me feitei e dixen, joder, o sea, un tipo de 35 anos ou 34 anos ter que falar da mocidade, pero tamén nos di moito de por que xente, o sea, as xentes do campo temos que ser con 40 anos mozos, joder. É que é increíble, non? Como unha persona que teñas que chegar aos 40 anos mozos, e por que? Porque estamos nun momento na historia deste país que sí que se tiñan que encender todas as alarmas, que son das 73.000 explotacións que quedan, das 100.000 que había hai 10 anos, nos estamos encontrando que só
3.000, o sea, 3.000 explotacións sobre 3.000 explotacións, o 5% das que hai só teñen un titular de menos de 40 anos. E de que vai a vivir este país unha vez que desaparezcan os vellos e que desaparezca absolutamente todo? Nunha comarca onde eu veño, dun pobo perdido ali nas montañas de Ourense, onde, cando eu era pequeno, enchíamos un autobús os rapaces, fun o último rapaz que naceu ali, e vas a unha asamblea de veciños, e os máis novos teñen 85 anos despois de ti, encontrámonos con que non ten futuro. A xente moza no rural, temos un rural totalmente vacío, unha parte moi importante del, e aí non hai futuro. Pois ese futuro, eu creo que é o motivo fundamental polo que estamos aquí e polo que nos estamos reunindo tamén un grupo de xente moza do sindicato para construir. E eu creo, co que falaba antes, que o motor do que falamos, de que moitas veces somos nós os primeiros que non somos capaces de dialogar, de buscar fórmulas para non enfrentarnos, de buscar maneiras e sinerxias en positivo para que aqueles que construímos solidaridade e outra maneira de facer as cousas sexamos cada vez máis e que non estemos enfadados entre nós e construamos en positivo. E, por exemplo, as reunións que fixemos da mocidade serían imposibles se non existira Alberto de Rodeiro, se non existira Conchi, se non existira Lara, se non existira Mané, se non existira xente nos diferentes locales que chamaron a xente para que viñera a reunións e para empezar a crear esas sinergias en positivo. O cal nos indica que aí o camiño que debemos trazar, e eu creo que sí que debe levar a reflexión, eso, ¿no? De que temos que construir en positivo de outra maneira e que sí que nos van a ter medo, e moito medo. Se hai algo que teñen medo é o que falaba Lupe. Outro, catro ali dicindo que isto é todo unha mierda, que está todo... Están aí os de sempre berrando as súas tonterías. O que sí que llevan ter medo é unha sociedade organizada en base ao que decía. E, bueno, non teño moito máis que contar, porque tampouco está aquí a cousa para alargarse, só unha cousa, non? Que Cabanillas decía que de Ortegal o miño, a folla do fouciño fagamos rebillar, non? Pero o mellor tamén é hora de coller a fouce e ampliala, e o mellor dos Furais a Finisterra, de Finisterra a Patagonia, da Patagonia ao Quebec, e en cada sitio do mundo temos que construir alianzas con xente que está a sufrir exactamente o mismo que a nós, porque se está claro que o modelo que temos ahora mismo non é endóxeno a Galicia. É un modelo imposto, que nos lle impoñen a nós, pero tamén aos americanos, que son o centro do sistema. E cantas veces abrimos un periódico e vemos a un labrego norteamericano afectado por Monsanto, polas semillas Monsanto, porque non lle pagan o leite, a un indio que acaban de botar das súas explotacións, porque ao final todos padecemos ese modelo creado, que é un modelo de globalización neoliberal que só aposta por eso, por avaricia, por egoísmo e por levar o peor do ser humano para que só 4 poidan vivir e as maiorías sexamos espoliadas. E despois, a última cousa. Aquí sempre houve un berro neste país que nos aglutinou a toda a xente que traballamos por outra Galicia. E ese berro era o de Viva Galiza Ceibes. Pois eso, pois Viva Galiza Ceibes.